O grande proxecto de Mateo para a catedral tamén incluiu un coro, que estaba situado na nave central, no que os cóengos participaban da liturxa diaria. Seguramente, Mateo substituíu un sinxelo coro anterior, de época de Xelmírez, e levantou un novo, en pedra policromada, no que plasma todo un discurso iconográfico centrado na cidade de Deus. As fachadas, decoradas con torreóns almeados, serían a fortificación que protexería o interior do coro, no que se representaba a cidade santa de Xerusalén. Construído en torno ao ano 1200, o coro estaría rematado para a consagración da catedral en 1211. Trataríase dun auténtico edificio dentro do edificio, reservado ao cabido e aberto fronte ao altar maior. Nos primeiros anos do século XVII, o coro sería desmontado e substituído por un novo realizado en madeira. Moitas das súas partes foron reutilizadas noutros espazos da catedral, como no frontal da Porta Santa. Outras foron desbotadas e empregadas como material de construción e recheo. Escavacións arqueolóxicas lograron recuperar importantes restos do coro, o que permitiu que os profesores Otero Túñez e Izquierdo Perrín realizasen unha reconstrución parcial que hoxe pode visitarse no museo.